Ola, neste vídeo quero explicar un pouco máis con detalle o tema dos sinónimos e os antónimos. É o primeiro vídeo que fago neste curso sobre lingua galega. E vou ir facendo vídeos como este de distintas materias. A fixen un de Ciencias Sociais, este de Lingua Galega, e irei facendo outros vídeos a medida que vaya avanzando o curso. Neste primeiro de Lingua Galega, como é o primeiro que fago, quería tamén recordar como organizamos un poquinho este ano no que é a materia de lingua galega. Tanto en galego como en castelán, as materias de lingua galega e lingua castelán, imos traballar o proxecto dos 8 países. Por eso temos eses 8 temas, 8 unidades, cada unidade para un país. Estaríamos traballando na unidade 1 o todo o que ten que ver con Francia. E o que traballamos aí pois, é a parte de lectura, de escritura, toda esa parte de comunicación. Hai unha parte tamén que ten que ver coa educación literaria. Pero, na materia de lingua galega e de lingua castelá, hai un apartado que ten que ver coa gramática, coa ortografía, vocabulario, que tamén temos que traballar. Entón, vamos facer como unha unidade 9, que sería complementaria, que sería engadida a todos eses 8 países, sería como o noveno país, pero non vai ser un país, senón que imos tratar este apartado das linguas que tamén é importante. Seguramente este apartado, isto das palabras, textos, ortografía e moitas cousas máis, sintaxe, aprenderédelo con máis detalle na secundaria. É importante que na primaria fagamos unha introducción a este asunto. Pero xa digo que o realmente relevante, importante, é lectura, escritura e comunicación oral. Esas son as partes importantes da lingua galega e da lingua castelá en primaria, que é onde nós estamos. Ben, despois desta introducción, desta explicación, que tamén quero gravala para que quede aquí gravada e sempre podades volver a ela, recordamos un poquinho como imos facer entón neste tema 9 de coñecemento da lingua, tanto en galego como en castelán. Imos ir progresivamente. Que quere dicir isto? Imos ir desde a unidade máis pequena, que serían as sílabas e as palabras, avanzaremos ás oracións e, por último, xa cara ao final de curso, falaremos de textos, de como organizar os textos para que teñan sentido, a cohesión, a coherencia. Pero para chegar a ese punto, imos empezar por recordar que tipos de palabras existen, como podemos clasificalas, e a parte na que arrancamos este bloque da lingua galega. Entón, xa estivemos facendo na aula en castelán algo sobre tipos de palabras. Pois en galego, neste apartado vai ser igual, entón, tampouco nos imos incidir moito porque sería moi repetitivo. Pero aproveitamos un pouquiño tamén que podemos gravar algún vídeo para que quede clariño. Entón, unidade 9, coñecemento da lingua, as palabras. Sería a primeira parte. A primeira parte que é o que imos ver nestas semanas nas que estamos. Ben, temos aquí varios apartados, imos ir vendo sinónimas e antónimas, monosémicas e polisémicas, derivadas e primitivas. No vídeo de hoxe vou falar únicamente das palabras sinónimas e antónimas, e especialmente das palabras sinónimas. Teño aquí isto, deixadme que elimino isto, e así non se está molestando ni despistando. Sinónimas e antónimas. Como vedes, a presentación que fago en galego e a que fago en castelán pois é prácticamente igual. Lóxicamente cambio o idioma, pero como son os mesmos contidos, realmente sinónimos en galego e sinónimos en castelán é a mesma cousa, e antónimas o mesmo, e en inglés e en calquera idioma. Sinónimos e antónimas. Lembramos, que significa que unhas palabras son sinónimas? Bueno, palabras sinónimas son as palabras que teñen o mesmo significado ou moi parecido. É dicir, dúas palabras ou máis que significan o mesmo, ou se non é o mesmo, algo moi parecido. Aí temos dúas palabras que entre elas dúas, son sinónimas. Diminuto, pequeno. Deixadme correxilo, que pensei que estaba correxido. Diminuto, pequeno. Son dúas palabras que non é que exactamente signifiquen o mesmo, diminuto sería algo máis pequeno aínda,
pero sí que podemos considerarlas sinónimas porque se o significado de parecido tamén son sinónimas. Ben, isto das palabras sinónimas é algo que se repite na primaria moitas veces. Tedes visto esta parte das linguas seguro que polo menos en 3 anos, é dicir, durante os últimos 3 anos. En sexto, en quinto e en cuarto, e a mellor incluso en terceiro. O cal é algo que se repite moito. É importante o dos sinónimos ter un vocabulario amplo, é dicir, ter moitas palabras, coñecer moitas palabras, permite a unha persoa poder elixir a palabra correcta, a palabra adecuada en cada momento. Se eu, como mestre, quero ter unha linguaxe rica, quer dicir, variada, na que podo utilizar a palabra máis axeitada para cada caso, e debo facelo como mestre, un esforzo que eu tamén teño, cantas máis palabras teña, canto máis amplo sexa o meu vocabulario, máis sinónimos podo atopar de cada palabra. É dicir, a unha cousa podo chamalo de distintas maneiras, podo ter esa riqueza. Na aula falaba dun exemplo moi simple. Podemos dicir caderno ou dicir libreta. Eu sei que as dúas palabras son sinónimas, significan o mesmo. Entón, a veces podo dicirvos collede o caderno ou, outras veces, collede a libreta. Ese efeito de ter distintas palabras para o mesmo fai que a linguaxe, o estilo de comunicación dunha persoa sexa máis rico. Se sempre teño a mesma palabra, eso é moi empobrecedor. Así que o uso de sinónimos tamén axuda a incrementar o vocabulario. Vale. Pero aquí hai un pequeno problema. Hai un pequeno problema e hai unha pequena dúbida. Eu sempre digo na aula que temos que facer as cousas pensando. Pensar antes de facer. E por iso vou aquí compartir unha oración como se fose unha actividade. A ver se consigo aquí. Por exemplo, mirade esta oración. Hai unha oración aquí. Hai que facer cola para entrar no estadio. Hai que facer cola para entrar no estadio. Seguro que é unha oración que todos entendemos o que nos está querendo decir. Queremos entrar nun estadio, un estadio de fútbol, un estadio de outro deporte, e temos que facer cola. Ben, marquei aí, destaquei a palabra cola. Pensemos como se isto fose un exercicio. Vou poñer a oración substituindo a palabra cola por un sinónimo, por unha palabra que sexa sinónima, é dicir, que signifique o mesmo que cola. E aquí podo facer unha cousa que é ir a un dicionario en papel ou un dicionario digital. Vou ir a un dicionario digital, teño por aquí. Dicionario da Real Academia Galega. Imos buscar a palabra cola no dicionario da Real Academia Galega en internet. Vamos buscar esa palabra. Imos buscala. A ver que significado ten. Temos aí a palabra cola. Como vedes, é unha palabra que realmente ten varios significados, incluso ten varias entradas. É unha palabra complexa nese sentido. Entón, imos botar en ollada que nos aparece. Cando poño cola no dicionario da Real Academia Galega, que nos aparece aquí? Di aquí, cola, sustantivo feminino. Especie de pasta de orixe animal ou vegetal que se emprega para pegar ou colar. É certo, eso é a cola. Exemplo, os carpinteiros usan cola no seu traballo. Por extensión, calquera pegamento. Vale, pegamento, é dicir, cola e pegamento sería o mesmo, non? Cola, pegamento. Aquí aparece en cola árbore da familia das esterculiáceas, é dicir, un tipo de árbore que se chama así, a semente da árbore é o produto que se obtén, refrescos de cola, que seguro que coñecedes algún. Pero hai máis palabras que coinciden. Non son palabras polisémicas, ollo, isto non é unha palabra polisémica, son palabras homónimas, como miraremos máis adiante. Cola, sigo mirando. Prolongación da columna vertebral de moitos mamíferos que forma un apéndice máis ou menos longo na parte posterior do seu corpo. E pon aquí sinónimo rabo. Claro, a cola dun animal ou o rabo dun animal. Ou dun peixe, neste caso, non? Parte posterior de certos obxectos ou aparellos, a cola do avión, a cola dun vestido.
Serie de persoas situadas unha detrás doutra agardando a súa vez para facer algo. Fila, fileira, rea, ringleira, riola. Entón, a palabra cola, como vexo aquí, ten como distintas entradas, cada unha delas distinta, separada. Isto é unha palabra cola, esta é outra, esta é outra. E se volvo ao meu exercicio, no que me pide o mestre, cambia ese cola por un sinónimo. Eu, se non teño en conta a oración, digo, un sinónimo de cola é pegamento. Non? Acabamos de miralo. Cola e pegamento significan o mesmo, estamos de acordo, non? Cola e pegamento teñen o mesmo significado. Entón eu podo poñer aquí, hai que facer pegamento para entrar no estadio. E esa sería a resposta. Como vedes, sería un disparate, verdade? Hai que facer pegamento para entrar no estadio, non podemos poñelo, non é correcto. Pero calquera podría dicir, oye, pero, profe, pegamento é sinónimo de cola. E eu non podo dicir que é esa mentira, porque é certo, verdade? É certo. Pero, que sucede? Que cando buscamos os sinónimos dunha palabra, temos que ter en conta o contexto onde aparece. Se aparece a palabra cola, pero aparece dentro desta oración, está clarísimo que o sinónimo que necesitamos poñer no seu lugar non pode ser pegamento. Se eu dixera a palabra cola así sen máis, sen contexto, sinónimo de cola, pegamento, perfecto. Cola e pegamento é o mesmo. Pero se a palabra aparece nunha oración, e as palabras normalmente aparecen dentro de oracións, o que teño que ter en conta é que significado ten nesta oración. Non vale coller o primeiro sinónimo que nos aparece no dicionario. Non podemos facer así. Se o facemos así, estamos facendo mal. Temos que pensar moi ben se ese sinónimo corresponde a ese significado. Entón, está claro que deberíamos eliminar pegamento. Aquí, neste caso, neste contexto, pegamento non é sinónimo de cola, neste contexto. Se falara de pegar un moble, de pegar un papel ou algo parecido, entón sí. Volveríamos a mirar no dicionario, como fixemos antes, e no dicionario atopo fila. E fila é sinónimo de cola, da cola da que estamos falando nunha oración, se me refiro a facer cola á entrada dun estadio. Entón, hai que facer fila para entrar no estadio. Deixadme que vos ensine como fixe. Aquí sí, así sí que estaría correcto. É dicir, o que acabo de facer é substituir cola por unha palabra sinónima. Sinónima no significado desa oración. Non vale calquera sinónimo de cola. Ten que ser o sinónimo que corresponda co contexto que aparece nesa oración. Estamos falando de facer unha fila de persoas, colocarse en liña para entrar no estadio. En resumo, entón, para rematar este vídeo, esta explicación, non chega con buscar sinónimos. Hai que buscar sinónimos que encaixen no significado que ten a palabra. Ollo, porque hai moitas palabras as que lle pasa o mesmo que cola, que teñen distintos significados, poden ser polisémicas, ou que son palabras que se escriben igual, tendo orixes distintas. É dicir, que é conveniente fixarse moi ben en cal é o sinónimo que temos que utilizar para sustituir. Non vale coller o primeiro que atopamos no dicionario. Entón, por iso sempre digo, eu sei que me fago pesado, pero que creo que teño que facelo, que cando facemos unha actividade, a que sexa na aula, é importantísimo pensar cada paso que facemos. Pensar. Non facer as cousas ás carreiras, non é cuestión de cubrir coa primeira palabra. Moitas veces os erros veñen por simplemente non pararse a pensar. Pensa. De cola, podemos poñer neste caso sinónimo fila. Pegamento non podemos poñerlo porque aquí non se refire a iso. Eu creo que xo pensades un poquinho, dadevos conta enseguida de que ten que ser así e que neste caso a que encaixa é fila. Pasou outro día algo parecido, un exemplo, por iso comento isto, na aula de lingua castelá, cando aparecía a palabra tráfico. Fixemos aquela lectura de París, lembrade, aquilo dos patinadores,
que cortaban os venres, cortaban o tráfico en París para que a xente, máis de 3.000 patinadores e patinadoras saían a facer deporte. E aparecía a palabra tráfico e eu pedíavos que buscarades no dicionario, na aula, no dicionario de castelán, que é a mesma cousa, sinónimo de tráfico. E no dicionario aparecían fundamentalmente dous sinónimos. Aparecía tránsito e aparecía comercio. Porque os dous son sinónimos de tráfico. Tráfico podemos dicir tránsito ou comercio, pero claro, lóxicamente son para contextos distintos. Tráfico tránsito fala de vehículos de transporte dentro dunha cidade ou dunhas estradas, dunha rúa, refírese a ese transitar por as rúas. E comercio, que tamén é sinónimo de tráfico, refírese a intercambiar produtos, mercadorías. Temos unha palabra que coñecemos ben que é o narcotráfico, que significa comercio con drogas, que sabedes que é un comercio ilegal. Pero a palabra tráfico significa tamén iso, tamén se pode sustituir por comercio. No contexto da lectura do outro día era clarísimo que tráfico só podíamos sustituílo por tránsito, porque falaba de cortar o tráfico das rúas por onde pasan os coches, os autobuses, e entón aí está claro que temos que pensar, cando buscamos sinónimo desta palabra, tráfico, cal é o contexto, é dicir, de que está falando, de que tipo de tráfico está falando o texto. Tráfico de rúas, de coches, de vehículos, sinónimo que corresponde aí, tránsito. Se a oración ou o texto que estivemos lendo outro día falase de tráfico de mercadorías de París, por exemplo, a Marsella, que mercadorías venden, que compran, que vai dun lugar a outro, sinónimo de tráfico, comercio. Con que comercian? Seguro que Marsella envía a París, por exemplo, peixe, porque en Marsella hai un porto de peixe, e París mandará a Marsella, mellor manda roupa. Aí, se o texto tratase sobre iso e eu pedira un sinónimo de tráfico, diríamos comercio, pois, porque sería ese o tema. Por tanto, insisto, xa vos digo, sempre que queda alguna dúbida, é mellor preguntala, sempre. Preguntala na aula, preguntala por correo electrónico, que para eso estamos aquí. Pensade moi ben sempre, cando fagades calquera tarefa que sexa elixir, buscar no dicionario, pensade ben o que facedes. Podedes vos equivocar, que non pasa nada, pero o importante é aprender a reflexionar e a facer as cousas con sentido, non coas presas a veces que vos vexo isto de acabar antes e de completar as cousas antes, non vale de moito se non estou pensando o que fago. Pensando, dándome conta do que fago ben e do que fago mal, é como aprendo. E o que eu trato de facervos ver. A veces paran un poquinho as cousiñas prefiro facer un ben, sempre digo, iso de menos e máis, eu son moi de acordo nisto. A veces menos e máis. É mellor facer unha cousa ben pensada que facer moitas sustitucións de sinónimos e non paras a pensar nisto. Así que eu pido vos iso para que entendades ben como se fai e así podamos facer máis. Ojalá podamos facer moitos máis exemplos como este, pero eu creo que é importante ter en conta sempre que debemos reflexionar antes de facer, de escribir. Antes de escribir, ten que pasar a cousa pola nosa cabeza. Bueno, solteivos todo este rollo porque creo que tamén é importante, e a veces na aula non é tan fácil, queda aquí grabado, podedelo ver cando que irades, e válenos para ir avanzando, que falta nos fai, ir avanzando neste apartado da lingua que ten que ver coa gramática, co vocabulario, cos textos, esta parte en que, digamos, é o que se chama coñecemento da lingua. En que estamos un poquinho frouxos e o profe, bueno, intenta facer todo o posible, sabedes, para que poidamos mellorar moito neste curso. Así que estes vídeos teñen este sentido. O gallá que vos poidan resultar de utilidade. Quedan aquí compartidos para vos. Así que nada máis, gravarei outros vídeos con outros temas de outras materias. Nada máis, un saúdo e vémonos noutro vídeo.